Ola, que tal? Moi bo día, miña querida xentiña de polo mundo adiante e benvidas un día máis hasta a miña cociña. Hoxe quero vos enseñar como fago eu a salsa de tomate, como a emboto e como a gardo para ter para todo o ano. E o primeiro que necesitamos son tomates, así que vamos a por eles á horta e despois empezamos a traballar na cociña. Eu teño varios tipos de clases de tomates e vou facer dúas salsas e así quedan de dous colores, aínda que se poden mezclar tranquilamente este co rojo normal ou co negro de Santiago, porque por moi negro de Santiago que sexa, a salsa vai a quedar roja, como unha salsa de tomate normal. Este tipo de tomate que se chama amarillo melocotón, e xa sei que me ides a preguntar moitísima xente, onde podo conseguir esa clase de tomate? Eu non o sei, pero a través de internet podedes atopar casi de todo. O tomate este seguro que tamén o podedes encontrar. Eu conozo por amarillo melocotón, se vos interesa buscalo por ese nombre, porque tomates amarillos hai de moitos tipos tamén, pero este creo que se chama así, aínda que seguro que ten outros nombres. E, por suposto, tamén vamos a necesitar botes de cristal. Pero vou vos a dar uns conselliños para que non fracasemos á hora de facer un bo embotado con as garantías máximas de seguridade salubre. O que é o bote de cristal podedelo utilizar infinitamente, non hai un número de veces máximo para poder utilizar o bote de cristal. Mentras este en boas condicións aquí e non estea astillado, podémolo utilizar hasta el infinito. Agora, cas tapas hai que ter precaución. As tapas non poden ter daños, non poden estar abolladas e moito menos non poden ter nada de óxido. As tapas pódense comprar á parte. Normalmente suelen ter as dimensións como estándares, non? Hai aqueles 4 tamaños, digamos, e podedes comprar as tapas á parte e reutilizar os botes infinitamente. Estes novos botes con este tipo de tapa que sepades que tamén valen para facer o vacío na casa. Son un tipo de tapas que teñen como un abre fácil. Son como dúas pezas, a parte de fora e esta que se move. O sea, é moito máis fácil de abrir, non fan como tanta forza, pero fan o vacío tamén perfectamente, así que este tipo de tapas tamén vos valen. Unha cousa que temos que ter moi en conta é que eu vexo moitas veces xente que fai, o sea, que garda en botes e consérvalle parte das etiquetas. Iso para min é un tremendo error e vou vos explicar o porqué. As etiquetas teñen un tipo de tintas que para nada son comestibles, entón deberíamos ya de quitar xa solo pensando neso. Pero tamén teñen uns pegamentos que para pegar a etiqueta ao bote usan uns pegamentos que tampouco son comestibles eses pegamentos. E diredes vos, pero a etiqueta está pola parte de fora. É verdad, pero estes botes hainos que poñer agora a esterilizar da mellor maneira posible que temos nunha casa de facelo de maneira, digamos, artesanal e manual, que é meténdose en agua a ferver durante polo menos 10 minutos mínimo para poder matar todas as bacterias que teña o cristal. Pero claro, se ti metes este bote en unha tarteira con agua, ca etiqueta, parte desa tinta que ten a etiqueta e parte dese pegamento vai a salir e vai a estar como flotando pola agua e vai a estar tamén na parte de dentro do bote. Entón, digamos que parte desa tinta, ao mellor nós non o vemos, pero sí que van a pasar eses materiales cos que está feitos a pintura que usan para as etiquetas, vai xa quedar pegada pola parte de dentro do cristal. Entón, iso vámoslo evitar. Hai etiquetas que eu xa sei que son moi malas de sacar, pero temos que intentar sacarlas totalmente para que nos quede o cristal totalmente limpo. E como último detalle, non metamos os botes que temos gardados de todo o ano xa directamente así na agua pensando xa a agua os limpa. Bueno, vámonos a ir
ao máximo nivel posible de limpeza, porque lle pudo haber, non sei, mexado por riba un rato, unha cucaracha ou o que sexa. Entón, antes de meterlos a ferver, vámonos a lavar ben con agua, sabón e lejía, e despois limpos, e cando os metemos a ferver, a esterilizar. E o seguinte paso é lavar ben os nosos tomates. Vou vos enseñar como é o corte deste tomate, porque é un tomate maravilloso. Mirade, ten moi pouquiñas cavernas. O sea, este é o que vedes. Nunca ten huecos aquí importantes. E solo é ese cachiño. Mirade que maravilla. É casi como un caqui. Todo isto é carne. Non ten moita agua. Pepitas tamén, como vedes, aínda que o faga isto, e lle quite esas pepitas, mirade, o resto é todo carne. Fijadevos que o seu centro é totalmente carnoso, todo carne. Pero bueno, o seu sabor é totalmente a tomate, porque me dixeron, ese é un que se chama tomate piña, que sabe un pouco a piña. Non, sabe a tomate. Pode estar un pouquiño máis dulce que o outro, depende sempre do estado de madurez. Si che serran os ollos e che fan probar isto, posiblemente non sepas distinguilo, porque eu levo anos comendo, gústame moito porque é moi carnoso, pero saber sabe a tomate, solo a tomate. E agora o seguinte que fago é quitarlle impurezas. Si na parte de arriba teñen algún daño, tamén lle quito, pero eu non lle quito a piel, o sea, vai totalmente con todo. Quitolle os jarabollos, quitolle a parte de abaixo si está así moi oscura, e as partes dañadas ou que estean esmajadas, non? Amoladas. Oye, ¿cómo se di? Mal, quita mal. Eu voulle quitando así, e diradito xa pa tarteira. Non me mato tampouco a facer os cachos nin regulares, nin dun tamaño especial, como salan, porque eu despois trituro. O estado óptimo de maduración para facer salsa de tomate ou mermelada de tomate é así, cando o tomate está rojo, porque así nin fijou aínda os seus azúcares, aínda non está maduro. Para ensalada está genial, pero para salsas de tomate, para facer mermelada de tomate, mellor que estea rojo tomate. Outra cousa, hai moita xente que lle quita a piel. Se é por cuestión de que vos fai daño, que hai xente que a piel do tomate lle fai daño, por suposto que lle tendes que quitar. Se está bastante maduriño, a piel sálelle tirando dela, ca punta do cuchillo, e se non, se está así un pouquiño máis verde, teredes que escaldalo un pouco en agua a ferver, e tamén lle cae moi facilmente. Eu non lle quito, porque, aparte de que parte das vitaminas están sempre na piel, tamén lle dá moitísimo sabor e color. Todo axuda a que a salsa de tomate sea como máis intensa, máis rica, máis sabrosa. Vedes esta grieta que ten este tomate? Isto suele pasar non só aos tomates, a moitísimas frutas. Pásalle porque ten unha cantidad de agua, o clima empezou a chover de repente e despois doulle o sol, a piel non dá de si e fai como unha estría. Isto non ten inconveniente ningún, pódese consumir con toda a tranquilidade. Iso sí, unha vez que fai a grieta, o tomate, ou a fruta que sexa, non é como tan resistente, aínda que consumir de contado, porque por aquí, claro, poden empezar a entrar bacterias ou así, e pode ser como máis rápido, pero que un tomate, ou un melocotón, unha ciruela, ou calquer outro tipo de fruta ou así, que teña esta raja, non impide para nada, nin no seu sabor, nin na súa calidad. Ao non quitarlle nada de agua dos tomates, xa ten a agua suficiente para poñelos a cociñar. O sea, que os temos que poñer a ferver
e deixar que se cociñen a fuego moderado, nin lento nin tampouco a borbotóns, e de vez en cando hai nos que ir remexendo para que o calor se distribuya ben por todas as partes e se vaya cociñando o tomate todo na súa totalidade. O tomate, por naturaleza, é un produto ácido, porque ten ácido nos seus componentes. Iso quere dicir que para o noso paladar vai a ser un produto un pouco ácido e normalmente cando se fan as salsas de tomate buscamos como baixarlle esa acidez. A escala do pH vai desde o 0 hasta o 14, donde o 0 é o máis ácido e o 14 o máis básico, digamos, máis alcalino. Entón, o tomate está sobre 4 con algo. E o que buscamos ao facer salsa de tomate é evitar un pouco esa sensación de acidez. E podemos añadirlle pois varias cousas dependendo do teu gusto, porque a verdad que o sabor non lle cambia moito. Podemos añadir un pouquiño de azúcar, porque o azúcar o que vai a facer é como cubrir un pouquiño, non elimina, e a acidez tampouco lle vai a cambiar moito. Si o tomate, a salsa de tomate sin nada está en un 4, no punto 4 máis ou menos, ou 4 e medio, añades de azúcar e vai a subir un pouquiño, pero a acidez vámola a sentir como menos. Entón, podemos botar azúcar, podemos botar tamén bicarbonato, pero ollo, porque o bicarbonato, como é alcalino, vai a baixar un pouquiño a acidez do tomate, pero non lle podemos botar moito. O sea, é como para 1 kilo de salsa de tomate sería unha cucharadiña super pequena, a puntiña dun cuchillo de bicarbonato. Non é botarlle moito, porque senón vai a facer a reacción química, vai a ferver e vai vos a cambiar o sabor totalmente da salsa de tomate. Entón, se usades bicarbonato, ollo. Pódeselle botar, por exemplo, tamén zanahoria rallada, porque a zanahoria ten almidóns e ten azúcares, o sea, ten glucosa e máis fructosa. E iso tamén lle vai a axudar a neutralizar a sensación de acidez. Non é que lle vai a baixar, o sea, non vamos a variar a súa acidez, pero sí a sensación nosa, cando a teñamos en boca, de que vai a ser un pouquiño menos ácido. Entón, que lle podemos botar? O que queirades, incluso se lle pode tamén, bueno, podedes botar a zanahoria rallada en crudo. Ahora mesmo, se optades por botarlle zanahoria, pois máis ou menos por cada kilo, bueno, un par de kilos de salsa que vayades a facer, unha zanahoria pois grande. Non lle vai a cambiar o sabor, nin lle vades a notar, o sea, ralládela e vaise a desfacer ca salsa de tomate. Iso vai a equilibrar o balance da acidez. Podedes botar azúcar. Eu sempre lle boto azúcar e sal, porque senón quédame algo dulce a salsa de tomate. Entón, eu boto a mesma cantidad de azúcar que de sal, pero non agora. Agora deixo que se cociñe na súa propia agua. Pero xa vos digo que isto é cuestión totalmente de gustos, de como vos guste a vos. Entón, eu recomendo vos que fagades como varias tarteiras, en cada unha botedes unha cousa diferente, e despois as provedes para quedarvos para sempre ca receta que máis vos guste. Hai tomates que teñen moita agua, é verdad, pero é mellor cociñalos así, con toda a súa agua, e quitarlla despois, facer como un colado, que vos vou enseñar como facelo. Para min, tanto as semillas, as sementes, como a agua que teñen, como a súa piel, van a axudarnos a favorecer a facer unha mellor salsa de tomate. Para min, haille que botar todo o que ten o tomate, só quitarlle as impurezas e poñelo a ferver así tal cual, con toda a agua, con todas as sementes, porque ademais, as sementes, vadevos conta que teñen como unha gelatina que recubre cada semente. Bueno, pois esa gelatina vai te axudar a darlle máis sabor, a aportarlle a outra textura diferente tamén, porque teñen como unha especie de gelatina e a salsa de tomate vai a ser moito máis rica. E agora vou a cociñalos, depende, un cuarto de hora, 20 minutos, todo máis media hora, hasta que perdan, o sea, botinos en cachos grandes, pois hasta que eses cachos empecen a desfacerse, porque xa están como cociñados. Ás veces fago a salsa de tomate limpia, o sea, pura, tal cual, salsa de tomate, sin sacarlle nin siquiera o exceso de agua, e quedame unha salsa como máis líquida. Pero tamén me preguntou algunha persona, non sei se foi aquí ou se foi polo Facebook, preguntoume se como facía eu para que fose a salsa máis espesa.
Esa é unha decisión, o sea, agora vou a facer a ruja, vou na colar para que quede máis espesa, pero esta que resende a gloria, que fixe, non sei, debe facer 15 días ou así, que tiña agua, que vos vou enseñar como lla quito, e como a aproveito, que non a tiro, e a parte esta, fagolle un sofrito de cebola con allo, que tamén vou facer unha das dúas, vou na facer con un sofrito, porque dependendo para que o queiras, para que comida sexa, esta xa está como preparada para botarlle, por exemplo, uns espaguetis a unhas patatas cocidas ou así, tal cual, porque como ten xa o rostrido, o sofrito, a sarajallada, e como está colino e está así de espeso, fijadevos que espesiño está, pois este é ideal para pastas ou para comer así con patatas fritas ou así. Epa, é que quere caer pa aí. Ai, ojalá vos pudera mandar a través do vídeo o aroma que ten esta salsa de tomate. Pero non podo, aínda non inventaron eso. A ver se o inventan. O sofrito que lle vou a añadir á salsa de tomate é simplemente allo e cebola en un pouco de aceite, nada máis, ben pochadiño, hasta que vayamos a triturar a salsa. E canta botarlle, pois non sei, vas vendo, é unha cuestión de gusto, que che gusta moito con sabor a cebola, pois botalle máis. Eu dai creo que van a salir como 2 kilos de salsa de tomate e voulle botar unha cebola e 4 ou 5 dentes de allo. 25 minutos estiveron cociñándose as miñas salsas. E neste punto, porque xa está totalmente desfeita, é cando podemos dar o seguinte paso. Ti eres a que decides como queres a túa salsa. Si che gusta un pouco máis líquida porque a vas a usar como para facer de comer en guisos ou así, con triturala agora mismo e envasala xa estaría. Pero, como hai moita xente que prefiere que a salsa sexa un pouquiño máis espesa, tes dúas opcións. Agora que xa está cociñada, pódela colar un pouco para quitarlle un exceso de agua, ou podes deixar que siga cociñando, cociñando e cociñando hasta que a agua se evapore. Pero é un desgaste innecesario de tempo e de energía, tanto túa como da cociña que utilices, porque a salsa agora mismo xa está cociñada. Esperar a que se evapore esa agua implica polo menos outros 20 minutos como nada. Entón, proceso rápido, vamos a quitar a agua e botarlle o sofrito á salsa roja. E a salsa amarilla vou na deixar así tal cual. Así que vamos co seguinte paso. Así como está fervendo con moito coidadiño porque podémonos queimar, coidado que non nos salpique, botámola así nun escorredero e devolvémola á tarteira. Poña de novo ao lume e aquí é cando lle boto agora unha cucharadiña boa de sal e outra de azúcar. Agora, cos novos añadidos que lle acabamos de botar, deixámola cociñar 10 minutiños máis. Si ves que che quedou moi espesa, sempre lle podes añadir outra cucharada da agua que acabas de quitar. Vas buscando a textura que ti queres. E tamén a tes que ir probando, pero non tan pronto como lle botas as cousas, deixa que se cociñe durante 10 minutos, que emulsionen ben todas as cousas que lle botamos, e despois proba, porque dese sabor é como che vai a quedar. A agua que che sobra, da que lle quitamos, o sea, a resen de ajiso que, bueno, bota para atrás, isto está moi rico. Isto incluso se pode consumir cando está frío, como un cachiño máis de allo, un pouquiño de sal e un pouquiño de aceite, como se fora un gazpacho, pero non é gazpacho. E tamén o podemos jardar na nevera durante unha semana ou así, unha botelliña, e botarlo a calquera comida, porque lle vai aportar o sabor todo do tomate.
a un guiso, a unha carne, a un peixe, a unhas patatas guisadas con carne ou o que queiras, podes añadir esa agua, así que esa agua non se tira, simplemente vamos a utilizar en outras cousas porque queríamos que a nosa salsa de tomate nesta ocasión fora un pouco máis espesa. Aquí non se tira nada. E vou vos enseñar outra maneira de quitarlle unha pouca agua sin ter que estar aí media hora máis esperando a que se evapore, sin colala, o sea, sin facer o que fixemos antes, non? E sería meténdolle o colador así e sacándolle a agua directamente, porque así xa separamos a pulpa, azúcar e sal, a salsa de tomate normal, a que non lle botín o sofrito, e lista xa para triturar. E estes 10 minutiños de cocción que lle damos así extra, antes de pasarlle a batidora, vamos a aproveitar xa a poñer os cacharros a esterilizar en agua fervendo. Teñen que estar totalmente cubertos e hai que poñer a ferver tanto os cacharros como as tapas. A medida que van fervendo, as salsas van espesando un pouquiño máis. Xa lle botín 2 veces unha pouquiña agua aquí a salsa roja esta, porque está espesando bastante. Así que ao final sobroume como medio litro de agua, que tampouco dá nin para unha sopa de tomate. Bueno, sopa de tomate é unha boa idea. Creo que á noite vamos a cenar sopa de tomate. E agora só queda triturar, envasar e volver a meter os cacharros xa cerrados en dentro da agua durante polo menos 15 minutos para que fajan un vacío perfecto, queden sin aire dentro e non teñamos problemas con bacterias nin outros bichos indeseables nas nosas salsas. Neste momento, despois de triturala que xa está cociñada, é o momento de probala por si lle queredes botar, non sei, un pouquiño máis de sal ou, non sei, condimentala un pouco máis ao vosso gusto. Esta está perfecta. Ao mellor un pouquiño máis sal non lle facía mal, pero vou na deixar así. Que rica está. Agora vou sacar os botes de cristal que están aquí fervendo xa desde fai un bocacho, e en quente, mellor a ser posible todo mellor en quente. Vou a embotar, serro e volvos a meter na agua para que serren ao vacío. Pois eso, o que dixemos, 15 minutiños ou así. Tampouco fai falta que ferva a borbotóns, porque hai moita xente que me di e ti non lle pos no fondo da tarteira un trapo para que non rompan os botes? Nunca, mira que teño feito envases así ao vacío. Nunca me rompeu un bote, en la vida, ao mellor se rompen, pero nunca me rompeu. Eu penso que é porque o poñedes a ferver a borbotóns, tampouco fai falta que ferva a borbotóns, con que estea facendo blu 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 blu, xa lle chega, non ten que ser agora aí a todo trapo. Entón evitámonos poñer o trapo no fondo, claro, se non ferva todo o trapo, non fai falta trapo. Pois xa solo nos quedaría deixalo repousar aquí, tranquilamente así, encima do trapo dun día para outro, que enfríen sin andar moito con eles, para que fajan ben o vacío, non interferirlle en nada. E xa solo quedaría almacenalos en un sitio oscuro que non lle dea o sol, e estas conservas podense aguantar ben dun ano para outro, o sea, un ano aguantano perfectamente. Así como vayan empezando a enfriar, a perder temperatura, van a ir cerrando as tapas automáticamente, van a facer un clop. Si algún dos cacharros ao día siguiente non baixou a tapiña, non está como ovalada cara dentro, ese vai a ser o que primeiro o consumas, porque ao mellor, por algún motivo, non cerrou ben, non fixo o vacío. Entón ese non o almacenes para un ano, deixo na nevera e consumio de primeiro. Si vos gustou este vídeo, porfa, axudademe a compartilo. Si non estás suscrita, suscríbete porque é totalmente gratuito e non marches sin darlle ao like, porque para min é moi importante para o meu canal, para que
siga medrando e vos poda seguir facendo recetas e trucos e cousas da horta e de todo. Coidádevos, portádevos ben e sede moi felices.